Que tal, señoras e señores? Un saúdos, moi boa tarde aquí desde a comarca de Bergantiños, o fondo, a vila de Carballo. Estamos en Bertoa neste circuito onde vai finalizar o que é o Campeonato de España de Rallys de Terra, primeira proba aquí, o Rally Terra de Galicia, herdeiro do mítico Rally Terra da Auga, a quinta proba das 6 do Campeonato de España de Rallys de Terra, e aquí podería proclamarse, vai camiño delo, Gil Membrado, catalán, campeón desta proba con tan só 17 anos. Veremos, aí estamos vendo imaxes deste circuito onde van facer dúas pasadas, agora este tramo que imos ver de seguido, e tamén a última onde saberemos quen é o gañador desta proba e quizáis tamén o gañador do campeonato. De momento, pois un galego, Jorge Cajiao, liderando con case 20 segundos de vantaxe con respecto a Gil Membrado, así que espérase unha fermosa loita, sobre todo tendo en conta que Jorge levaba varios anos, creo que 3 anos desde 2022 sin participar nunha proba de terra. Hoxe acompáñanos para poder ilustrarnos moito máis de todo o que acontece nesta carreira, nesta nova edición, primeira edición do Rally. Pois, Luis Penido, que tal? Boa tarde. Moi boas tardes. Bueno, por fin unha fin de semana libre despois dos éxitos esta temporada, non? Por Europa adiante. Efectivamente, estar con vos un placer unha vez máis e, como ben dís, pois, bueno, ainda o fin de semana pasado estivemos competindo en Eslovenia e, bueno, vamos acumulando cansancio porque son unha carreira detrás de outra e logo traballar pola semana, pero, bueno, un placer desde logo estar aquí disfrutando do automobilismo e nunha carreira que seguro que resulta emocionante e que de momento está pintando moi ben para o noso piloto Jorge Cajiao, non? Bueno, dicía antes que levaba 3 temporadas en competir en terra. O Skoda é a primeira vez que participa en terra, pero bueno, digamos que él podemos falar con él, dixo que viña a divertirse, a pasar dúas jornadas boas, pero polo que vemos non hai nada diso. Claro que non, el ten unhas mans moi boas, é un grandísimo piloto, ademais ten un ritmo impresionante agora mesmo. Eu penso que en calquer vehículo que se suba e en calquera circunstancia seguro que vai a facer un grande papel, como está demostrando aquí este fin de semana. Bueno, ele é un experto en asfalto, que gañou 2 campeonatos, e aí estamos vendo ese circuito e esperando as impresións de todos os pilotos, e quen sabe si poder falar co que será o novo campeón. Con Gil Membrado está o noso compañeiro e piloto tamén, Iago Galloso. Que tal, Iago? Boa tarde. Hola, que tal, compañeiros? Como estades? Estamos na meta deste circuito de autocross de Carballo, agardando os primeiros participantes a que chegan a este control stop. Chegan agora os coches de seguridade, a caravana, tamén o fixo xa no seu momento o outro coche da Garda Civil que comanda este inicio de treito no da Herboa, en Carballo, e agardamos a que cheguen os primeiros participantes. Bueno, xa hai, Luis, algunha baixa que outra. Vimos o de Jorge e Álvaro Muñiz. Parece ser que hubo un cambio aí na clasificatoria de pilotos. Álvaro, que iba de copiloto de Jorge, pois neste caso parece ser que decidiu poñerse a pilotar. Acláranos un pouco como é en líneas xerais a normativa con respecto á posibilidade de cambiar de copiloto a piloto. En líneas xerais o que parece como piloto ten que facer como mínimo a mitade dos tramos conducindo o vehículo de competición, é dicir, o copiloto pode sustituílo pois en menos da mitad dos tramos, non? O que sí que non coñezo exactamente o detalle do reglamento, pero sí que parece ser que está prohibido que o copiloto compita nun tramo de calificación, porque é o que establece a orde de saída, non? E parece ser que, bueno, que foi o que ocorreu neste caso. Bueno, sabemos algún que outro coche que empeza a chegar hasta a esta zona, algúns pilotos que abren estamos de vendo seguridade que pasan por diante da nosa posición. Efectivamente, seguramente Toño Villar ou Javi Grille, que ademais pues, bueno, van a aproveitar para, sabemos que están dando espectáculo, derrapando e disfrutando deste circuito, que recordemos que o tramo ten 12,5 kilómetros e que remata en este circuito na súa parte final. Primeiro ten unha zona moi rápida, logo zonas máis técnicas, e esta parte final onde está a meta é precisamente no circuito onde nos atopamos nós e onde estamos vendo agora o Ford Fiesta creo que vai conducindo Toño Villar, pero bueno, Toño Villar e Javi Grille.
Bueno, aquí básicamente celebranse probas de autocross. De autocross, efectivamente. Efectivamente, é un circuito mítico. Tamén temos o autocross de Arteixo e hai unha grandísima afición. Vemos que pouco a pouco ademais vaise achegando público ata este circuito, como dicíamos, é unha proba do Campeonato de España de Rallys de terra, quedará unha despois desta en Granada, e bueno, hai que falar, aparte de Cajiao dos nosos, que teremos tempo, de Gil Membrado, Luis, 17 anos. Con 17 anos. Sin carnet de conducir. Que envidia, non? Con 17 anos xa poder estar en este nivelazo, non? A el venlle de familia, xa o pai un gran piloto catalán e evidentemente, pois bueno, un piloto que máis alá do seu talento ten acceso pois hoxe a uns medios e a chegar Antonio, con que a tal? rodaxe Estás disfrutando espectacular. moito, supoño, non? Pasando ben, señor. Mole moito acabar o treito aquí no circuito. Perdón? Precioso, verdad? Isto de chegar aquí, o que pasa que é a primeira vez na miña vida que paso por el e é simpático o tema. Como estaba o resto do treito? O treito, ben, estaba bastante ben. Mellor que o da mañá. A disfrutar. Gracias. Bueno, pues o que falabas ti, Toni. Antonio Villar, sí, Antonio efectivamente, Villar. un piloto tamén excepcional, un piloto moi coñecido en Galicia, que correu moitos anos pois, con moitos coches, con Peugeot 306 Kit Car, con Forest Corp World Rally Car, bueno, un apasionado e un patrocinador que tamén lle botou a man a moitos pilotos e que sempre aporta en positivo a este deporte, que é algo moi importante. Bueno, seguimos vendo coches, non, que abren a carreira, que non están en competición. Falábamos de Gil Membrado, dicías, moitas oportunidades, un pai con unha trayectoria impresionante en Cataluña, pero hai que ter o talento tamén, non? Sen dúbida, evidentemente ten o talento e as ganas de puxar, pero sí que teñas a teu pai que xa é un referente e unha persona moi experimentada pilotando, pois evidentemente fai que a tua carreira vaya moi ben alineada desde o principio, non? En canto a formación, en canto a contar cos modelos asesores, con grandes copilotos, con xente que ao final vai axudar, porque o piloto non nos olvidemos que ao final se ve o piloto, pero sempre hai un equipo e unha trayectoria detrás que marcan moito os resultados que se poidan conseguir, non? Pois aí, creo que era Joan Viñes, non puide velo moi ben, de todas formas, bueno, este rapaz, Gil Membrado, pois xa con 13 anos, debutou en Letonia. Creo que en España aos 15 non podes participar, pero aproveitou que noutros países, algúns deles bálticos, pois pode xa participar, non? Pois bueno, pois aí o 25 de outubro é maior de idade, así que É xusto que falábamos, non? De poder aprender, de poder empezar a túa trayectoria deportiva pois moi ben alineada e canto antes millor. E se xa podes disputar rallies con 15 anos, pois evidentemente con 17 xa chegas con moita rodaxe e desde logo que, bueno, que é un piloto que vai a chegar a moi lonxe a pouco que teña sorte e que o terminará facendo un gran papel seguro, non? dixo Carlos Sainz del que é a gran promesa do automobilismo español, non? Bueno, tamén está Daniel Alonso detrás del, que participa neste rally, un, bueno, veteranísimo piloto, mecenas de outros pilotos tamén, como Coete e un tal Fernando Alonso. Efectivamente, sí. O sea, que Sempre... tampouco se move mal Gil Membrado, non? Claro que non, porque é que é fundamental, bueno, o que falamos, non? Ter unha trayectoria adecuada, ter os apoios, ter ese percorrido, ter esa visión non só do que estás a facer hoxe en día, sino hacia onde podes apuntar coa túa carreira deportiva e Gil Membrado sen dúbida pois é un piloto que será o noso, non só é o noso presente, sino que será seguramente o noso futuro máis prometedor. Pois están xa saindo, ahora sí que estamos en competición. Antes era Joan Viñes, hai tres. Aquí temos a Iago Camaño na saída. Iago Camaño, que bueno, está un pouco xa afastado, non, da competición desde hai uns anos, e participa nalgúnas probas, non, un pouco para, bueno, para matar o gusaniño, non, que ten un piloto que estivo tantos anos nas grandes competicións en a parte alta. Sí, sobre todo en Galicia aquí ten corrido moito e sigue correndo, pero bueno, sí que quizás non nos tea a facer con tanta asiduidade. Hai pilotos pois máis novos que van chegando, tamén con medios, e tamén van a un ritmo moi alto, e bueno, xa poder estar aí xa é moi meritorio, e supoño que pola súa situación pois que se dedicará un poquinho a disfrutar e a correr donde
donde un pouco máis lle apetezca, non? El tamén tivo unha gran trayectoria en autocross e seguro que aquí en terra vai a facer un gran papel e se vai a divertir moito. Bueno, Aí pues parece esto, que se lle cala unha saída. non é Sí. habitual, Luis. No, a ver si consigue arrancar outra vez ou se é unha avería, porque Agora sí. Si debeuse calar na saída. Bueno, quiso sair o mellor con moitas ganas e Quedouse clavado. estas cousas pasan, non? Vemos a Dorado que está xusto detrás. Sí, outro galego que está correndo moi ben. Digamos que é a primeira vez que participa a nivel nacional, ¿no? Nun campeonato, está participando nestas probas do Campeonato de España de Rales de Terra con Andrea Lamas e, bueno, pois está de momento facendo moi boa participación, pois está... Ímolo comprobar entre os pilotos que andan aí Entre os 5 primeiros, creo que entre os estaba. Espera que primeiros, repasamos. ahora sexto. Está sexto Sí. e, bueno, a 2 minutos e medio, obviamente non ten coche para competir co resto. E estamos vendo o circuito, treito, Sí. a chegada vemos con moitísima árbore, ¿no? Unha zona moi bonita, pero tamén puiden botarlle unha ollada de que hai que afinar ben para pasala. Vemos aí como está Este é Gustavo Sosa, canario. o canario, efectivamente. E esta xa entrada prácticamente, aí estamos o circuito, aí esa porta é complicada, é moi estreita e entrou con moito tino porque se intentas arriesgar aí, pois é fácil que toques, non? Pois aí ven Gustavo Sosa, vai pasar xusto diante de nós, diante de onde está a maioría do público que se achegou aquí en Carballo, con moito vento, hai que decirlo tamén, esta tarde está soplando bastante aquí o vento en Bertoa. Xa prácticamente no punto de chegada. Bueno, é espectacular poder velo nun circuito, ¿no? Sí, poder velo aquí ademais, a verdade que é impresionante. E, bueno, está facendo unha condición a verdade moi fina. Non está facendo o espectáculo xusto, pero está intentando ir polo sitio e penso que vai a facer un tempo bastante bo. Esta parte final é unha zona máis estreita, máis delicada, moi ben, sin perder o vértice. Xa está preto da posición do noso compañeiro Iago e estamos tamén nos esperando a que cheguen outros pilotos como Joan Viñes, que como sempre rende a un nivel espectacular. Alberto Varela, ahora que está chegando tamén a este punto. Piloto de aquí da terra, piloto de Carballo. Sí, está aproveitando, vemos que en canto ás trazadas está aproveitando totalmente o circuito, ¿no? Escoitamos a Sosa. Sí. Principalmente lo que hay. Muy deslizante, vamos patinando muchísimo, pero bueno, es lo que nos toca. Gustavo, ¿cuál es la idea para el resto del día? Mantener el coche dentro de pista y sobrevivir. Venga, suerte. Sobrevivir, bueno, que non está mal. Non está mal. Vemos que Alberto Varela ten un coñecemento moito máis profundo do Experto en autocross. Sí, e además vexe que aproveita moito máis as curvas porque, bueno, terá rodado no circuito moito máis e ten un coñecemento máis profundo, non? Penso que por lo menos en esta sección vai a facer bastante mellor tempo que Gustavo Sosa. Falábamos da participación, non é unha participación tan grande como noutras competicións, pero claro que o mundo do motor non para. E ollo que estamos co ruso Alexander Smenov, o que intenta de alguna maneira quitarlle a membrado, ainda que está complicado, non? Son os rusos que van na segunda posición da clasificatoria, pero claro. En este tramo. Bien, Alberto, Escoitamos. bien. ¿mola acabar en este circuito? ¿Cómo? No escuché. ¿Qué tal lo de rodar dentro? Bien, sobre todo en el circuito de Carballo, que es el circuito de Caz. ¿Qué tal co coche? ¿Adaptación ao coche? Adaptación moi ben. É o primeiro rally en terra, o terceiro que facemos en toda a vida, e moi ben, moi contento. Sorte.
Pois dicíamos que Un tempo moito millor que o de Sí. Gustavo Sosa, que falábamos. Bueno, un minuto prácticamente. No tramo era claramente un ritmo claramente superior. Moi ben Alberto Varela, con pouca experiencia, pero xa facendo moi Sí. ben. O que dicíamos, aproveitou tamén esta última parte, sabendo, movéndose, sendo de aquí de Carballo, mentras, o que dicíamos, ver que fai Alexander Smenov co Hyundai, que foi terceiro e cuarto en Cáceres, Pozoblanco, León e Lanzarote. Pero vai ser moi difícil que perda a oportunidade. Gil Membrado, que gañou todas as probas ata agora. Sí, mira a calculadora na man, e este Sí, é o piloto uruguayo. Piloto uruguayo. Sí. A primeira vez creo que, bueno, participa, ¿no? en Europa con Martín Villete, ten 42 anos, gañou o Rally de Brasil en 2023. Bueno, este ano está competindo máis aquí entre España e Portugal tamén. E perdeu un poquinho o vértice, quizás fixera un poquinho fora de máis, pero non sei que nivel de coñecemento pode ter do que é o do circuito, ¿no? Agora aquí moi ben. Bueno, que nos permite o circuito que ti, Luis, podas comentarnos máis como se van as trazadas. Claro, porque estas vistas de dron, a verdad que son unha maravilla, que está na parte final. Bueno, é que desde aquí se vese moi ben, pero realmente esa parte final é moi estreita, Sí. ten unha dificultade añadida, unha zona evidentemente moi técnica, con pouca visión e complicado. Sin que, como dicíamos, é un piloto uruguayo que decidiu saltar aquí a competición. Este sí que viñes. Este sí que viñes, non era outro, que era precisamente Eixin e Viñes. Bueno, pues cando parará, Luis? Eu creo que non vai parar nunca. Grandísimo piloto con Mercader, ademais. Escoitamos. No, complicado. Un tramo muy complicado, no nos encontramos. Venimos con un problema del auto, que venimos con humo adentro. Tramo muy difícil, no nos encontramos. Decías por la mañana que tu idea es estar en el top 5. ¿Cómo? Decías por la mañana que tu idea era estar en el top 5. Igual estos problemas lo complican, ¿no? Sí, nos complican, pero bueno, vamos a ver qué pasa. Vai cos frenos quentes, con moito fumo, compañeiros. Ten que arrancar. Bueno. De todos modos, fixo mellor tempo. un minuto menos que Gustavo Sosa. Sí, exacto, un minuto, que el espacio non veu para nada. Son 3 Rally 2 os que chegaron ata ahora, así que nada. E Joan Viñes que está, pues, bueno, Ahí está, como fai sempre a súa saída, competindo como sempre. De momento vai cuarto. Como curiosidade para os televidentes, os que non sexan mellor moi habituais, verán que suspensións en terra son super blandas para absorber, non? Por eso os vehículos cando arrancan parece que se van para que se arriba. levantan, non? Que se poñen, que o morro se levanta, pois é por eso, porque en terra é moi importante a tracción e é moi importante ter moito o percorrido de suspensión. Entón, os reglajes son diametralmente distintos aos que se poidan levar en asfalto, non? Desgraciadamente parece que vemos a Iago Maca con problemas, que vemos intermitentes. A ver si non se lle para, non? Bueno, xa vimos que tiña problema na saída, pero na saída tivo xa claramente un problema, que pensamos que era un calado, pero debe de ser algo máis, porque, bueno, de momento vai avanzando, a ver que lle pero di a Iago cando vai máis chegue, lento do habitual. que vai coas luces de emerxencia tamén. Bueno, non vai a mesma velocidade, non se lle nota igual que o resto de pilotos. Sí, vai máis lento. Terá algún problema de freno, sube así, porque potencia parece que sí que ten tracción, pero sí parece un tema mellor que nos contará a ver agora, sin problema de temperatura. Bueno, agora parece que sí. Ahora, bueno, sí que os leva. Bueno, pero aquí non se aprecia un ritmo desmesuradamente baixo, vamos, non debe de ser unha avería moi grave. A ver que nos conta agora ao rematar o tramo. Sí, porque igual a saída pudo ser un erro del, Sí, ou sí, que efectivamente pero teña un problema no coche. Aí está. Iago Camaño, dos grandes do
circuito galego, sempre en postos altos, sobre todo no campeonato de Galicia. Mentres, pois siguen chegando outros pilotos. Aí está, temos a Dorado ya. Este Francisco Dorado. Como dicíamos, a primeira experiencia a nivel nacional e de momento, pois, sí, pois moi ben. A verdade que está facendo moi ben e a rotulación do coche, a verdade que é espectacular. Personalmente me gusta moito. Se identifica moi rápido que este equipo, non? Con Francisco Dorado e Andrea Lamas xa no circuito. Van sextos na clasificación, abandonaron no último en Lanzarote, pero foron décimos, decimocuartos, e a mellor posición foi cuarto en León. Estos dos tramos de la tarde son súper guapos. Acabar en el circuito es espectacular. Pero tenemos que ir conservando un poco los frenos porque nos siguen dando un poco problemas. Dando problemas los frenos. Sí. ¿Problemas con los frenos ya? Sí. ¿En la salida pasó algo? En la salida fallé en el procedimiento de salida y se caló. Bueno, pero eso se recupera ahora. Sí, hombre, no hay problema. Pero disfrutando, ¿no? Hombre, claro, mucho. Eso de poder terminar aquí en un circuito es lo máximo. Es lo máximo, sí señor. Aquí tuve el récord hace años. Pues, ¿alegría por el resto de la tarde? A ver si intentamos solucionar el problema de los frenos y seguir disfrutando. Venga, esperamos. Gracias. Que no pasa nada. Gracias. Bueno, algún problemiña tiña, sí. Sí, acertamos o tema dos frenos, Sí. a verdade. Bueno, acertaches. Foi unha casualidade, foi unha casualidade, pero bueno. Sí que, bueno, evidentemente perdeu algo de tempo, pero non perdeu moitísimo, fixo 9:58.1, que é un tempo que, bueno, para vir con problemas está bastante ben. Este debe ser Alexander Villanueva. O Vicente campeón. Sí. Vicente campeón, Alex Villanueva, que vai nesta ocasión pois terceiro no campeonato. Vai ser regular, non se presentou en Lanzarote, abandonou el León. E aí temos o ruso Smenov. Sí. Decidiron facer o curso aquí a tempo completo en España, deixaron pois a súa terra. Correu o supercampeonato este ano, o Rally de Córdoba. Moi espectacular. Ben rápido tamén, non? Aí o temos. A ver que tal lle sai o tempo do tramo, porque evidentemente nos aquí só vemos as últimas curvas no circuito, pero eu creo que ven un ritmo bastante alto. Francisco Dorado fixo un tempo moi bo tamén, 9:20, mellor tempo hasta o momento dos pilotos que chegaron á meta. Non tivemos a oportunidade, non sei se parou ou non parou Dorado. 9:20 fixo Dorado. 9:20, sí. Agora tiñamos xa outra nova saída, o de Alex Villanueva. Bueno, veremos que fai esta temporada. Alex Villanueva é un piloto moi agresivo, con moita experiencia e un piloto, pues bueno, habitual da terra, non? Poucas veces o vin eu competindo en asfalto, pero a verdade que en terra sí que leva competindo moitos anos con moitos coches e en ocasións pois con copilotos como José Murado, galego, tamén moi experimentado. It's a tough day. I think this is the most complicated special stage because it's very quick and very narrow. So yeah, but it's a good rally. Do you like the Galician stage? Yeah, very much. Very nice. Okay, enjoy. Thank you. Bueno, decía, hai moi ben Iago que se está divertindo, que bueno, que é moi estreito, que é difícil de conducir, pero que lle gusta moito. Sí, para eles o mellor os tramos pues bueno, son máis rápidos e máis anchos, pero bueno, hai que adaptarse, non? Os pilotos hai que fixo mellor tempo con fixo moi bo tempo, sí, xa nos pareceu tamén que viña facendo rápido o circuito. E moi bo tempo, 10 segundos menos que Francisco Dorado. A verdade que os tempos xa se están baixando bastante. Sí. Bueno, están saindo xa os grandes pilotos, os que están aí 16, creo que contabilicei 16 Rally 2. Se non voamos aquí, Luis.
agora que vemos a Daniel Alonso. Outro, se falábamos antes de Viñes, pois bueno, Daniel Alonso, apasionado asturiano do motor, xa correu en mecenas, piloto, empresario, tremendo. en asfalto, en clásicos, en todo, en pruebas europeas, en un montón de carreiras. Que xa está chegando ao final. Ahora un pouco de perdade porque casi saímos voando. Sí, sí, a veces hai con este así evento que hai, refachos nos de mueven os papéis. evento. Participou no Rally de Ourense, no supercampeonato, pero tivo que abandonar, e a única proba aquí deste campeonato de terra foi Porto Blanco, que foi un 10º. Bueno, andar ao ritmo dos rapaces novos que van chegando e tal tampouco non é fácil, Sí, non? sí, Daniel sí. é un piloto moi experimentado e que no seu momento foi moi rápido, evidentemente a día de hoxe está facendo un grande papel para a súa idade, non? A ver que tempo fai. Por agora o tempo a batir sería o de Semenov, 9 minutos de segundo, 5 décimas. Viñes espectacular, como sempre. Da gusto velo xa de sempre. Ahí está, pasando adiante con Mercader. Daniel Alonso 9.36.9, 26 segundos máis que Semenov. Viñes, que bueno, vai intentar, estaba cuarto, non sei se podería optar un terceiro lugar. Eu creo que vou a facer aquí o tempo, por lo menos a parte do circuito está facendo moi ben. Esta carrera, ese es el objetivo del equipo, yo pues disfrutar. Gracias. Solo podemos escoitar a última parte, a disfrutar, non? Creo que decía Sí, Daniel. sumar puntos para o equipo, efectivamente, e disfrutar, ¿no? Xa chegou Viñes, estamos pendentes do tempo do piloto andorrano. Vamos a Marcos Caneda. No, hai Marcos Canedo, pero Marcos Canedo, salvo que no, equivocado, non está en carreira, sí, claro. Sí, aí debe haber un erro. Sí. Chegan máis pilotos aquí o circuito. Aquí ven Jorge. Sí, Jorge Cajiao, a ver, pois aquí non digamos que o pode pechar, pero casi pode pechar este rally. Ben máis fino para... Pode parecer que non vai tan rápido, pero seguro que vai con moita eficacia. A verdade é que está facendo unhas últimas temporadas Jorge, bueno, igual que Dani de Tomás e outros, impresionantes, ¿no? Desde logo que un estado de forma sensacional. Temos aí uns representantes ben formados, ben preparados. Viñes 9.048, mellor tempo ata o momento. Pois aí está, efectivamente. Mellor tempo con diferencia. Solo 6 segundos es menor. Vimos unha conducción de Jorge Cajiao con menos derrapaxe, pero moi preocupado de non perder nunca a trayectoria e sobre todo traccionar ben, e isto é o que fai que ao final de tramo chegues con certa ventaxe. Eu creo que vai a facer tamén un moi bo tempo. Bueno, salvo un dos treitos gañou todos. Sí, ata o momento, aparte con moita consistencia, como con 4, 5, 6 segundos. Parecía que escoitábamos a Iago. Jorge, 8.48, mellor tempo de ata agora, que tal? Ben, a verdad que ben, coa mesma filosofía, imos pillándonos cada vez máis ritmo e sentíndonos máis cómodos cada vez coa superficie esta de terra, e a verdad que ben, todo ben. Colles o Alpine faz maravillas, colles o Fabián Terra faz maravillas, como eres capaz de adaptarte a todo así? Pois non sei, eu a verdad que sempre dixen que ao que me suba sempre me adaptei ben, e bueno, hoxe é a primeira vez que me subo en terra con un 4x4, e a verdad que, bueno,
nos tempos están, non? Que teño esa facilidade de adaptarme fácil a un coche, creo que iso é bon, non? Cara ao futuro é bon. Cara ao futuro dirás cada o ano que ven, non? Sí, isto é un pouco ir probando que en principio vamos a facer un supercampeonato e asfalto terra, así que unha terra non teño experiencia ninguna e hai que empezar a rodar. Sorte. Veña, graciña. Menos mal que non ten experiencia, Luis. Sí. Bueno, xa se aprecia claramente que as trazadas son distintas. Sí, Eso xa para empezar, non? Que é un pouco anecdótico ou sorprendente que de repente chega alguén que faga unhas trazadas distintas e que chegue moito antes á meta, non? Sí, porque pero bueno, a diferencia de tempo tremenda, non? Claro, Villas 904 16 segundos claro, de diferencia. É máis de un segundo por kilómetro, non? Aquí no circuito desde logo que as trazadas eran moi diferentes, como parando o coche moito máis na entrada e salindo pues, con mellor tracción, ¿no? E isto demostrou ser máis rápido. Bueno, pues o supercampeonato do ano que ven promete, aí con Cajiao, Verdomás, que sabemos que vai intentar. Tocou un detrás. Alex Villanueva, que entra xa no circuito. Lembramos que este piloto madrileño de pai de Ourense é o vixente campeón deste campeonato de España en terra. Bueno, xa moi veterano, sí. 57 anos, xa gañou este campeonato en 2006, 2016, así que bueno, moi experimentado. Sí que ten experiencia en terra. Vemos que ten unha conducción como máis agresiva, máis de ir máis de lado, máis derrapando. Por exemplo, comparando con Jorge Cajiao. Pero bueno, sí que ten moita experiencia. Parece que se quedou un pouquiño, parece que se parou. Esta parece como a zona máis técnica, quizás. Sí, porque é moi difícil, claro, porque tens un pouco que encestar, non? É unha zona moi ancha, derrapando, e tens que entrar en ese estreito. E tens que non parar o coche demasiado, nin evidentemente entrar a moita velocidade. Entonces, bueno, aí reside a dificultade da pilotaxe. Aí hai outro piloto e mentres, pois creo que xa chega a posición de Iago, Alex Villanueva, Toyota tamén fermoso, de deseño, de todo. Aí está. Son os colores típicos do seu equipo desde hai moitos anos, este azul coa publicidade de Bellaco. ¿Qué tal esta pasada? Muy bien, muy divertido, muy variado el tramo y nada, muy de nota, muy de ir bien apuntado. Hemos acertado con el setup, con el neumático, estamos cómodos, nos estamos divirtiendo, o sea que muy bien. ¿Estás disfrutando? Sí, sí. ¿El objetivo para el resto de la tarde? Bueno, ahora vamos a ver, estamos bien colocados, o sea que iremos viendo. Tenemos que seguir a ritmo porque si no te distraes. Los chavales corren, ¿eh? Sí, claro, para eso vienen, para correr, claro. Suerte. Nada, hasta ahora. Bueno, segundo tempo, Alex Villanueva, 9.01, pues tamén longe, sí. 13 segundos, moito non 13 segundos de Cajiao, sí, é bastante, sí. É bastante, pero bueno, evidentemente, falamos, os rapaces novos sempre veñen con moito ritmo. Jorge Cajiao está facendo unha carreira impresionante e se sigue en esa línea, pois evidentemente vai a ser o claro gañador. Pero bueno, hasta que se acaben as carreiras, sabemos que hai que lembrarlle ao público que, bueno, ainda quedan dous máis, o da Laracha, e despois nos despediremos aquí e despois volveremos xa para a decisión final, para coñecer o gañador aquí en Carballo, neste primeiro rally Terra de Galicia, heredeiro daquele que, bueno, Terra da Auga perdeuse desgraciadamente, non? Sí, era moi fermoso, nos fixémolo en bastantes ocasións, non? Ali máis pola comarca de Arzúa, bueno, pois un pouco heredeiro, aproveitando esa experiencia ese rally, tamén do rally de Coruña, non? De feito, acabarán en María Pita hoxe. E bueno, de momento, pois parece que vai todo ben. Iso alegrámonos porque aí temos a Membrado. Ollo que xa temos aí a Gil Membrado e veremos que fai, porque estamos vendo aí en imaxes o que vai ser o campeón deste campeonato, o futuro. Quédense con homes se non son moi expertos no mundo do motor, porque vais escoitar falar moito deste piloto de 17 anos.
está co Ford Fiesta. Unha condición moi fina, polo sitio, sin grandes alardes de derrapaxes, pero que seguramente fai un pouco aperito. Vexo claramente que non vai ao ritmo de Jorge Cajiao, Velo claramente. Sí. Pero bueno, que supoño que él non quere tampouco arriscar. Irá coa calculadora, irá evidentemente. Irá intentando rematar e obviamente nos queremos ver moito espectáculo, pero ele evidentemente ten que mirar polos seus intereses, claro, que evidentemente é rematar a carreira e conseguir os puntos que lle faltan para acadar o campeonato. E non mancarse, que diría outro, non? Pois aí temos tamén un fermoso Ford Fiesta, aquí estamos nesa zona aquí. Que ves, Luis, que sempre ves cousas? Sí, é unha conducción máis tipo conducción de asfalto, máis fina, non? Non se ve tanta derrapaxe como se pode ver, por exemplo, a Alex Villanueva ou a Joan Villos, non? Pois xa está chegando Gil Membrado, que gañou as 4 probas anteriores con bastante solvencia, que xa chegou. En breve poderemos saber o seu tempo e vemos aí como se achega ata a posición de Iago Ayuso. Gil, ¿qué tal? ¿Problemas con el coche? No, todo perfecto. Estamos haciendo nuestro rally, conservando y pensando en el campo. Es muy fino, ¿no? Las trazadas muy finas. Sí, muy fino para no tocar ninguna piedra. ¿Y qué tal este trazado nuevo? Muy bonito, ya corrí aquí en Carballo hace unos años y muy bonito. Venga. Casi un minuto máis. Sí. 9.46 Gil Membrado, 8.48 Jorge Cajiao. Increíblemente máis rápido. Xa se apreciaba a vista que, bueno, xa dixo el que levaba, controlando e nada. Quere marchar de Galicia para despois tamén ir tranquilo a Granada. Temos a Alejandro Martínez agora. Digamos que os pilotos máis sobranceiros xa chegaron ata a meta deste treito, xa encarando a saída do seguinte. A ver se vai ser difícil que lle quiten isto a Jorge Cajiao, a verdade, vendo... Sí, está demostrando unha seguridade, unha consistencia, pero bueno, sempre pode haber unha picada de roda, pode haber unha avería, é dicir, tamén agora, se quere ganar o rally, pois tamén deberá tomarse seguramente un poquinho máis de calma, porque evidentemente xa empeza a ter hai un 14 de diferencia con Villanueva. Sí. Entón, moi mal se ten que poñer a cousa. Sí, a verdad que en este tramo concretamente sí que conseguiu xa unhas diferencias importantes. Estirar un pouco máis la cosa, disfrutarla máis. Iván Ares. Venga, non te lío máis. Gracias. Iván, que tal? Disfrutando un día de carreiras nunha das túas casas, non? Sí, a ver, e, co equipo Breogán, como sabedes, que levo os 3 coches de asistencia e, aproveitando tamén para disfrutar un pouco dende o lado de fora. Como miras a José, Adrián, cos Toyotas? Ben, moi ben, creo que tanto Remuñán, Adrián e Lamela están facendo un rally moi intelixente, que é o que vimos a rodar, facer kilómetros de cara este fin de semana en Asturias, no Rally do Princesa. Este rally quedou claro que era un test, e, estamos sacando boas conclusións, pero está indo ben, esperemos que acabe así. Para rematar, xa non che roubo máis tempo, hai moita xente en Galicia que se pregunta que cando vamos a volver a ver a Iván polos treitos. Non sei se tes unha data ou se podes anticipar algo. Sí, espero que este mes. Espero que este mes xa sea a volta. A verdad que estamos moi centrados no equipo Breogán. Quizás Llanes sea o sitio de retorno. Olla verde de novo, sorte. Sí, xa hai ganas tamén. Gracias a todos. Bueno, Luis, pues alegrámonos moito aí, Iago, de esa exclusiva avance, non? Home, claro, de ver outra vez a Iván, teño corrido moito con él, iba a decir non contra él, evidentemente, sino con él e mala sorte as últimas temporadas. Temos todos moitas ganas de que volva xa. Porque non tivo sorte, a veces a sorte no noso deporte influe. A sorte é fundamental, pero tens que facer ben todo o teu traballo e logo confiarte ese pequeno plus de sorte, non? Alegrámonos de esa volta, despois daqueles problemas que afastaron, non? Sí.
pois afastouse do automobilismo para reflexionar, para estar tranquilos, a veces é necesario, claro que sí. É moi importante o asentarse. primeiro, además. Sí, porque además isto é un deporte moi exixente e tens que ir coa cabeza moi ben asentada, non? Acaba de pasar por diante de nos Daniel Vázquez. Dani Vázquez va cun 4x4 tamén, pero xa é un vehículo da categoría N5, non? Parece un velo pasar, a verdad, que con moitas ganas, non sei o tempo que lle vai a salir, pero bueno, é un piloto local tamén, ben coñecedor do circuito e que xa se notaba que iba con moitas ganas de facelo ben, non? Un tramo rápido, bonito, y el de la Aracha se nos atragantó un poco. Dani. Intentábamos de volar, bueno, Dani, que tal acabar aquí neste circuito que ti conócelo ben? Sí, traballo moito aquí, sí, é como a miña casa. Sí, pero bueno, entrar al revés, que nunca has entrado al revés, tal, bueno, pero está bien, bien. ¿Tuvo que leer notas en el circuito o sin notas? Sí, le dije yo que sí, que pasara trabajos un poco. O sea que te ha hecho trabajar sí o sí, ¿no? El objetivo por el resto de la tarde disfrutar, ¿no? Sí, y ahora acabar con tranquilidad, que estamos en una buena posición para no estar de andar en el coche. Gracias. Bueno, pois vai noveno, se non coñecía o ben, sí. Sí, efectivamente. Por eso falaba da posición. Dá gusto ver os pilotos tamén cando chegan así contentos, é verdade, cando se ven que están disfrutando, pues bueno, transmiten ese positivismo que é fundamental e que bueno, que sempre se agradece, no? A cantidad de público que temos agora nos aquí diante, verdad? Que verdad que entrou moita xente no circuito agora. É onde se está agolpando así un pouco máis a xente, supoñemos que de cara ao final pois haberá algo máis, hoxe non hai día de praia, ademais, para chegarse a Razo ni a outros sitios de aquí. Está a gusto, maravillosas. se está a gusto, sí, e bueno, ainda que está todo moi seco, a verdad que o pó se está aí, non levanta demasiado pó e bueno, con este evento tamén se vai indo e é moi importante. Sergio, ¿qué tal? ¿Disfrutando? Sí, pero nos viene saliendo ahora un humo de aquí, no sé si vamos pinchados, bueno, tenemos que mirar a ver. A ver, vamos a mirar. Este lado no, miro outro. No hemos pinchado. Gracias. Bueno, pues muy bien aí Iago. Santi García, sí, a ver si non ten ningún problemiña. Estamos vendo aí a vista de dron unha imaxe, bueno, sensacional do que este circuito. Non sei se nos queda moito tempo de retransmisión, debemos estar xa casi finalizando, non? A retransmisión desta primeira pasada por este treito. Aí vemos a Ángel Pérez, tamén coñecido como Lanchiñas, piloto galego moi coñecido, tamén moi querido aquí, e xa entrando aquí no circuito. Bueno, pois estamos xa un minutiño fora. Vale. Así que, como resumo, Cajiao, que ten toda a pinta de que vai ser o gañador, Gil Membrado, que quere ser o campeón e non está arriscando, así yo dixo o noso compañeiro Iago. Veremos a Alessandro Villanueva, veremos a Viñes, Menov, moi ben dorado, bueno, Ainda queda carreira, ainda queda carreira. Sergio García, bueno, veremos o que acontece. Así que nada, aquí despedimos, nada, 7 da tarde emprazámonos de novo para ver o desenlace final deste primeiro Rally Terra de Galicia. De momento, pois moi espectacular, estamos vendo as accións, Luis, así que nada, despois máis e seguramente mellor. Moi ben, seguiremos disfrutando, que haxa sorte para todos e nos vemos en breve. Volvemos a 7 para coñecer o gañador deste rally, quizáis tamén seguramente o gañador do campeonato de rally, o campeonato de España de rallies de terra. Ata logo.